Pontevedra xa ten pregoeira para as festas da Peregrina 2021. E hoxe é unha honra doble porque é unha persoa que escolleu Pontevedra para facer a súa vida e para que teñamos a fortuna de poder disfrutar aquí do seu talento. Como xa vedes todos e todas, a pregoeira das festas do ano 2021 da Peregrina, que como todas sabemos tamén van seguir sendo unhas festas moi especiais e moi diferentes, pois vai ser Violeta Mosquera. Naceu en Lugo, pero xa leva 15 anos vivindo en Pontevedra. Chegou para estudar comunicación audiovisual e decidiu quedar e desenvolver a súa carreira como batería da banda de rock Bala e como profesora da Escola Bonobo. Eu son a primeira abrallada por esta noticia, éncheme de honra e de orgullo, dun orgullo moi bonito, porque a verdade que, bueno, eu estou encantada con Pontevedra. Na miña cabeza non cabe a opción de decir que non a unha invitación tan magna, unha cousa tan grande. Non sei se me virá un pouco grande, pero está claro que o farei con corazón e con paixón. Violeta Mosquera terá que dar o pistoletazo de saída oficial á Semana Grande da cidade e no seu discurso non faltarán a música nin a reivindicación da cultura. Falarén de música, de cultura, que están sendo uns tempos un pouco difíciles, uns tempos un pouco escuros, pero bueno, gracias a iniciativas como esta, a aposta pública, pois por sorte podemos seguir contando coa forza das artes, non? Que para mí parecen imprescindibles, non concibo un mundo sen cultura. Para o alcalde, Mosquera representa os valores polos que aposta Pontevedra poñendo a cidade na vanguarda cultural. E dar esa imaxe de Pontevedra como unha cidade de vanguarda, unha cidade moderna, unha cidade creativa, unha cidade que se proxecta ademais cara ao mundo, e ela reúne todas as características que pensamos que debe ter a pregoeira neste século XXI e no ano 21, ademais, non? Poderemos escoitar o pregón de Violeta Mosquera o vindeiro sábado 7 de agosto dende o palco da Alameda.